Que a verdade, na alternativa galega de esquerda non entendemos moi ben o xeto desta proposición non de lei, na que se insta ao goberno a levar a cabo aquilo que ten encomendado por lei, aquilo que está obrigado por lei, por a súa propia lei de universidade, que no seu artigo 115 di claramente que lle corresponde a Xunta a aprobación do plan de financiamento de universidades públicas do sistema universitario de Galicia de acordo cos principios de estabilidade financiera, suficiencia, eficiencia, equidade institucional e territorial. Eso xa o dice a lei. Por lo tanto, supoño que non quedaba máis remedio que cumplira. Mas cando foron vostedes o que aprobaron aí escasamente uns meses. Pero, en segundo lugar, me gustaría tamén decir que sería tremendamente inaudito que dende a Alternativa Galega de Esquerda avaláramos os preparativos deste goberno para a elaboración dun plan de financiamento universitario, sobre todo se temos en conta os resultados acadados polo anterior plan de financiamento. Porque supoño que será un requisito a ter en conta para plantexarnos a elaboración dun novo plan analizar cales son os resultados do plan anterior. E cales son os resultados? Pois os resultados non deixan de ser desoladores, non? Galicia está cola, despois destes 5 anos, de todo o Estado, en transferencias correntes por alumno en gasto universitario. Ten os peores resultados, solamente detrás de Extremadura, Baleares e Murcia. Galicia, con 5.047 euros de gasto por estudiante, inviste casi 800 euros menos por estudiante que a media de todo o Estado. Ese é o resultado do seu plan de financiamento. Galicia tamén, unha das comunidades cumple o grado de execución orzamentaria nas partidas destinadas á universidade. Un 80% de execución do presuposto de gasto contemplado. Non é só que haxa recortes orzamentarios, é que os recursos contemplados finalmente non chegan a executarse. Por non falar da tasa de reposición establecida para o profesorado. O profesorado universitario de Galicia ten a maior tasa de avellentamento de todo o Estado. Un 50% do profesorado da universidade ten máis de 51 anos. Esos son os resultados do seu plan de financiamento. E se falamos de investigación, bueno, pois aí os datos poden ser e son de feito aínda máis desoladores. Galicia pasou do posto número 7 do Estado en gasto en investigación no ano 2008 con 1,04 de gasto do PIB en investigación ao posto número 12 con 0,87 según os últimos datos. No ano 2012, Galicia consignaba o 0,87% do seu PIB a investigación, moi por debaixo do 1,3% de media en todo o Estado. E non falamos a comparación coa media de gasto de investigación do resto de Europa, cunha media do 2% do PIB. Países como Francia, 2,2% do PIB, 2,8% en Alemania, o 3,8% en Finlandia. Pero que futuro nos queren deparar, señores do Partido Popular? Cando é un feito probado que os países que invisten máis en investigación son aqueles que están en millores condicións diante da crise e que están en millores condicións para sair precisamente da crise. Saben as súas señorías do Partido Popular cantas patentes de explotación conseguiron as universidades galegas no ano 2012? 4. Só 4 patentes de investigación. Patentes que se poderían traducir en beneficios de explotación por o país. E se falamos de transferencias de resultados de investigación a través de licencias de explotación, de patentes, as chamadas spin-off, estamos a niveis do ano 2000. Casi 15 anos de retroceso. Que futuro nos brinda o Partido Popular nestas condicións? A tasa de paro entre os titulados galegos universitarios é das máis altas de Europa. Pasamos dun 6,4% de paro en titulados universitarios ao 16,2%. Máis do 40% dos nosos universitarios traballan en oficios e en empregos que requiren unha cualificación inferior a que posuen. 80.000 mozos e mozas galegas marcharon de Galicia nestes 5 anos e pretenden que nosotros lle demos un cheque en blanco. Esa é a súa proposición non de lei para o vindeiro plan de financiamento universitario. Mire, non.
Nin de broma. Nosotros non queremos no seu modelo de financiamento universidade basado nunha triple vía, a modo de esa santa trinidade orzamentaria, non? Financiamento estructural, financiamento por resultados e financiamento por mellora da calidade. Atacando sempre precisamente o financiamento estructural que é o que garante a suficiencia financiera da universidade. Nosotros non acreditamos nese modelo porque se traduce, e de feito se traduce na práctica, nunha diminución de 60 millóns de euros de gasto en universidade. Nada máis e nada menos. Por lo tanto, non nos fagamos partícipe desta ceremonia do absurdo. Porque, como decía ao principio, a súa iniciativa, o único que trae este Parlamento é facerles cumprir unha lei que vostedes mesmos aprobaron, que vostedes aprobaron e que, ademais, o que fai é poñer a Universidade Pública Galega ao servicio e facilitar a privatización, como tenga acontecido na semana pasada, nas semanas pasadas, na que finalmente unha universidade da Conferencia Episcopal de Zaragoza vai a poder impartir títulos que existen xa no sistema universitario público galego. Ese é o resultado do seu modelo universitario. Moitas gracias.